Este vídeo é para introducir o concepto de converxencia en estadística. Converxencia, para que explicar de unha forma rápida, é o que en matemáticas se denominan límites. Con unha diferencia. Límites, tal como os explican a vos, é solo para límites de sucesións de números. Podrían ser funcións, pero en matemáticas vos non chegas hasta aí. Con todo, en estadística non traballamos con sucesións de números, senón con sucesións de funcións. Queremos saber as nosas variables aleatorias a que función converxe. Entón, imos ter distintos criterios para considerar esa converxencia. Simplemente vou mencionar dous, os que consideramos máis importantes. A converxencia en probabilidade e a converxencia en distribución. A que corresponde esta idea? Por exemplo, nisto que os vou comentar, a idea en si de converxencia é teórica, bastante teórica. Con todo, é moi importante porque o podemos aplicar nunha cantidade de situacións moi amplias. Algo que se non tuvésemos a idea de converxencia, teríamos problemas para facer bastantes cosas en estadística. A idea é esta: considerade uns datos, unha mostra que recolledes dunha poboación, pero da cal non sabedes o tipo de distribución que sigue. É unha poboación de características descoñecidas e queredes traballar coa súa media aritmética. Cun solo dato, dado que tedes unha poboación de tipo descoñecido, calculades a media aritmética e sigue sendo algo dun tipo descoñecido. Realmente hai moitas cousas do que se chama inferencia estadística que non se lle poden aplicar. Se tomamos 5 datos, a media aritmética calculase con máis datos, seguimos sendo datos de unha poboación de distribución descoñecida e a media aritmética tampouco podemos determinar o seu comportamento. Tamén a media aritmética tamén se distribúe de forma descoñecida. Non imos poder sacar conclusións estadísticas sobre ela. Máis ben, facer inferencias sobre ela. Pero se seguimos aumentando o tamaño da mostra, o número de datos cos que traballamos, seguiremos traballando con datos de distribución coñecida, pero debido ás propiedades de converxencia, de unha propiedade que se chama teorema central do límite, podemos afirmar que esa media aritmética, construído como suma de 100 valores dividido entre 100, vai ter un comportamento como se fose unha distribución de tipo normal. Vaise poder aproximar no seu comportamento por unha distribución normal. Desa forma se podemos sacar conclusións usando esta media aritmética. Algo que en principio non poderíamos facer posto que descoñecemos a poboación de orixe, as características da poboación de orixe. Pero, mediante esta aproximación que nos produce unha converxencia, si imos poder sacar conclusións. Esta situación é bastante habitual no mundo da estadística e da análise de datos. Entón, por esa razón, nós imos traballar con sucesións de variables aleatorias. Unha variable aleatoria, pois a media aritmética calculada con solo dato é unha variable aleatoria. Con 2 sería a segunda, a terceira, este sería o quinto membro desta sucesión, este sería o centésimo. Así hasta infinito. Entón, eso é a idea das sucesións de variables aleatorias. Ben, vamos coa primeira definición de converxencia. Converxencia e probabilidade. En que consiste? A idea que é ver que a nosa variable aleatoria, a medida que aumenta o valor dentro da sucesión, cada vez vai moverse dentro dun rango máis pequeno de valores. As variables aleatorias n cada vez van quedar tan cerca da variable do límite que a probabilidade de que se aparten unha cantidade, por pequena que sea, vai aproximarse a cero. A idea deste concepto podría representarse así. Isto sería, as liñas blancas representarían as variables da sucesión, a amarela representaría o límite, que se ve que no primeiro elemento nos marcamos un entorno de tamaño epsilon ao redor do límite.
pois hai unha cantidade grande de puntos que se apartan dese entorno. Pero aumentamos un pouco, o valor 5, e xa non se apartan tantos. Bueno, podría incluso aumentar, pero a idea é que a medida que aumentamos estes valores, cada vez o número de puntos que se quedan fora son menos. Digamos que cada vez é menos probable que se nos aparten os puntos dese contorno. Con 100 xa serían bastante máis escasos. Con 1000, con isto que representei, xa están todos dentro. A probabilidade de que se saian nesta variable aleatoria é nula, ou prácticamente nula. O sea, a probabilidade de que a distancia entre a función a variable aleatoria da sucesión e o límite, a probabilidade de que se aparten máis que unha determinada cantidade, cada vez é menor. Esta é a idea de converxencia en probabilidade. A probabilidade de que se aparte é cada vez menor. Un caso particular na que se usa este tipo de converxencia que se denomina teorema de Bernoulli. No teorema de Bernoulli, a sucesión de variables aleatorias está formada por variables aleatorias con distribución binomial 1p. Imaginade unha binomial 1p, 1,05 e lanzar unha moeda, probabilidade de que saia cara. Entón, traballaríamos ca suma deses valores, que van ser binomiais NP, por aditividade. Imaginade lanzar moedas e contar o número de caras. Unha pequena transformación máis. En lugar de contalas, calculamos a frecuencia relativa. Lanzamos unha moeda, pode ser unha cara ou 0 caras, 100% ou 0%. Lanzamos 4 moedas e aí a cousa xa é un pouco máis variada. E ademais, tenden a ser 3, 4, 5, é máis probable. A medida que aumentamos o número de intentos da binomial, o valor de n, cada vez a frecuencia relativa do número de caras vai estar máis cerca de 0,5. Sempre que provedes un xogo de lanzar moedas, contando a proporción de éxitos, o sea, de caras que conseguides, se xogades con a cantidade alta de moedas, cada vez vai estar máis cerca de 0,5 o seu valor. Ese é o teorema de Bernoulli. Unha binomial NP, se aumentamos o valor de n e realizamos unha cantidad grande de veces o experimento, a frecuencia relativa de éxitos vai estar cada vez máis cerca do parámetro da binomial. Resumindo, contando de outra forma, a idea é: nós estamos cunha binomial. Cando realizamos un número alto de veces o experimento, o sea, aumentamos o número de intentos, o número de éxitos que consigamos, a frecuencia relativa dese número de éxitos, vai estar cada vez máis cerca do parámetro P, da probabilidade de éxito. Digamos, a frecuencia relativa de éxito converxe en probabilidade o parámetro P. Iso é o teorema de Bernoulli. A converxencia da frecuencia relativa dunha binomial ao seu parámetro. Como consecuencia da existencia deste teorema, ao demostralo, obtense unha fórmula que se usa, por exemplo, para diseñar enquisas. Digamos que nós queremos facer unha enquisa. Entrevistar moita xente faina máis exacta, pero tamén é máis cara. Entonces a enquisa consiste en averiguar a proporción de algo. Número de persoas que compran un determinado produto, número de persoas que pensan votar a un partido X, número de persoas que ten can, o que sea. Hai unha proporción, unha frecuencia relativa. Entonces nós na enquisa intentamos averiguar cal é o valor real, o sea, o parámetro P real que ten esa variable, ese porcentaxe de persoas que ten can. Pero non o imos saber, non o sabemos. Se o soubéramos non faríamos a enquisa. E non o imos saber porque non imos entrevistar a toda a poboación, solo unha mostra. O que imos saber é unha frecuencia relativa, que vai ser unha aproximación
da verdadeira probabilidade. Entón, a idea é decidir cantas persoas entrevistamos para quedar cerca do valor real, cometendo un erro máximo cunha probabilidade moi alta. Esa é a idea, acotar o erro que cometemos co resultado da mostra de forma que sea moi pouco probable que nos apartemos unha determinada cantidade do valor real. Ben, dedúcense dúas posibilidades. Se soubésemos o valor de P a unhas circunstancias nas que o podemos supoñer, a consecuencia sería que o número de entrevistas dedúcese a partir desta fórmula. Como habitualmente non se sabe, a decisión tómase para o peor dos casos. O valor de P igual a 1 medio é o que necesitamos estar máis grande. Entonces, para quedar seguros de que cubrimos os resultados con este erro, esta sería a versión. Usar un medio nesta fórmula e obter este valor. Ben, en principio isto non vai ser pregunta de examen, está contado só como curiosidade, para que vexades que a pesar de ser uns conceptos moi teóricos, están directamente relacionados con algúns problemas reais. Por exemplo, unha enquisa política, saber que partidos vota a xente. Cantas persoas debemos entrevistar? Imos conseguir na enquisa unha proporción de voto determinada, unha frecuencia relativa, e nos intentamos averiguar a proporción real. Existen múltiples factores, non só estadísticos e matemáticos, hai factores de moitos tipos que actúan sobre as enquisas, introducen erros, pero desde o punto de vista matemático, o erro que podemos medir, o erro aleatorio, vai ser o que decida cantas persoas temos que entrevistar para darlle unha certa calidade. Entón, para o nivel de confianza 95,5%, equivocanos nun 3%, como moito ou como pouco, necesitaríamos entrevistar máis de 6.173 persoas. Ben, que significa este máis menos 3%? Significa que cando vos ledes un periódico e di o partido X vai sacar un 18% dos votos, pois en realidade é falso. Vai sacar 18 menos 3, 18 máis 3. O sea, sacará entre 15 e 21 cunha certeza alta. Pero as enquisas non dan resultados exactos. Simplemente dan unha aproximación. A idea desta fórmula é conseguir co menor custo posible unha determinada calidade de aproximación. Isto é unha forma moi elemental. As enquisas reales que se fan teñen formas algo máis elaboradas, pero isto é unha das bases da que se parte. Por exemplo, enquisas de consumo. Estamos nunha empresa, facemos unha campaña de promoción. Sabemos o que vendíamos hasta ahora e preguntámonos: foi útil a campaña? Facemos unha enquisa e esperamos a ver que nos contestan. Teñamos hasta ahora un valor de venta P. Ahora sí podemos supoñer que coñecemos o valor real. Imos conseguir na enquisa unha porcentaxe de respostas F sub n, frecuencia relativa. Cantas persoas temos que entrevistar para que para obter un resultado cun erro máis menos 2%, e un nivel de confianza dun 80%. O sea, o 4 de cada 5 veces o valor real estaría dentro do noso intervalo. Ben, aplicaríamos a fórmula. Neste caso podemos sustituir o valor de P e a partir de aquí deduciríamos o número de entrevistas a realizar. Son poucas, pero que 80% non é un nivel de confianza realmente baixo para o que se soe usar. Ben, insisto en que isto é só a título anecdótico, non é algo do que vayamos facer exercicios. Vexamos agora outro tipo de converxencia. Converxencia en distribución.
Tamén imos ter unha sucesión de variables aleatorias. Como decidimos agora a súa converxencia? Pois decidímoslo tendo en conta outra sucesión de funcións. Cada variable aleatoria da sucesión vai ter unha función de distribución. Entón podemos construir, asociado á sucesión de variables aleatorias, unha sucesión de funcións de distribución. Ben, dice que unha sucesión de variables aleatorias converxe a unha variable aleatoria cando o límite das funcións de distribucións converxe a función de distribución da variable aleatoria límite. Que significa ese concepto? A idea correspondese con isto. Aquí temos unha representación gráfica de densidades. A idea máis ben corresponderíase con funcións de distribución, pero visualizase moito mellor así, con estas densidades. Estas son test de Student. Nós poderíamos construir unha sucesión de variables aleatorias en que todas fosen test de Student. E n, o índice, sería os grados de verdade. Este é unha T1, isto é unha T6, isto é unha T15. A medida que imos aumentando os valores de n, cada vez vais aproximando a esta variable que está aquí arriba. Isto é unha normal 0,1. Isto é unha forma de ver como as test de Student converxen en distribución a unha normal 0,1. Esta sería a idea, que a función de distribución, de densidade neste caso, se aproxime cada vez máis a correspondente da variable límite. En que aparece este concepto? Pois nunha propiedade que se chama teorema central do límite. Chámase teorema central do límite, pero é unha propiedade, non se ten por que verificar sempre. Entonces interesanos que se verifique a maior cantidad de veces posibles, porque é útil. A idea sería, temos unha sucesión de variables aleatorias, podemos traballar ca suma dos seus resultados e tipificalos. Se resulta que eses valores tipificados converxen a unha normal 0,1, entón dice que se verifica o teorema central do límite. Que utilidade ten eso? Pois isto de aquí. Podemos traballar con medias aritméticas de mostras e supoñer que son de tipo normal, porque estamos sumando unhas variables e se cumplen o teorema central do límite, que non é fixo, e imos ver despois en que condición se cumple, pois entonces é o que nos permitiría ese teorema central do límite aproximar unha distribución para estes valores da media aritmética. Ben, en que condición se cumple o teorema central do límite? Este é o primeiro exemplo de Moivre, de Moix. Sucesión de variables aleatorias que teñen como particularidade que son binomiais un P. É o mesmo tipo de sucesións que víamos antes no teorema de Bernoulli. Pero que se deduce aquí? En de Moivre, como é un caso de teorema central do límite, traballamos cas sumas. Se vos sumades binomiais, un P, a suma, aquí non o indiquei, pero aquí está, a suma son binomiais NP. Entón, nesas condicións, de Moivre di que se verifica o teorema central do límite, que as sumas converxen a unha distribución normal. E resúmese desta forma. Unha distribución binomial, cando o valor de n aumenta se foi grande, podes aproximar por unha distribución normal. Con que parámetros? A esperanza da binomial e a súa desviación típica. Esa é a idea de Moivre. Podemos aproximar unha distribución binomial cando os valores de n aumentan por unha distribución de tipo normal. Así na práctica, se n é grande, os cálculos tenden a ser demasiado complexos para facelos. Entón é máis práctico recurrir ao teorema de De Moivre e aproximalos por unha distribución normal. Finalmente, o outro caso no que se verifica o teorema central del límite denomínase Lindenberg-Levy. A condición que ten que cumplir é que sea unha sucesión de variables aleatorias, todas elas ca mesma esperanza e a mesma varianza, que ademais ten que ser finita. Se se cumple esta condición, a sucesión de sumas verifica ou se converxe en distribución a unha normal 0,1. Esa sucesión verifica o teorema central do límite.
insisto, un conxunto de variables que teñan a mesma esperanza e a mesma varianza. O que tiñamos antes no exemplo das medias aritméticas. Se todas estas variables, estes valores, proceden da mesma poboación, todos teñen a mesma distribución. Ese é o motivo, Lindenberg-Levy, de que se poden aproximar por unha distribución normal. Ben, pois hasta aquí a teoría que veredes de converxencia en estadística. Ahora, para que vexades un pouco como se aplica, no seguinte vídeo explicarei algúns exercicios. O seguinte é a práctica relacionada co tema de converxencia, mas exactamente será a práctica de aplicación do teorema central do límite. Así tamén veredes como se aplica unha cuestión bastante teórica a solucións reais. Bueno, máis ou menos reais porque son exercicios, pero esta é unha idea que sí funciona cando se traballa con estadística. Por exemplo, sabese que o número de multas que se poñen cada día nunha rúa son unha distribución de Poisson e independentes. Pide calcular a probabilidade de que nun ano de 360 días, a 5 que pechan, se poñan máis de 700 multas. Ben, aquí é un exercicio de calcular probabilidades con unha distribución. Problema, que temos a distribución para un solo día e pídenos a probabilidade para 360. Tenemos que calcular a probabilidade ca distribución dos 360 días, que a priori non a temos. Podemos averiguar? Iso é o que temos que mirar. Bueno, en principio podríamoslo mirar porque se é unha Poisson, un día é unha Poisson, 360 días, como a Poisson cumpre a aditividade, tamén será unha Poisson. Será un día son Poisson 2, 360 días é unha Poisson, sumar dos 360 veces, ou sea, 720. En principio podemoslo calcular, porque xa sabemos a distribución. Cal é o problema? A probabilidade de que unha Poisson de 720 sea maior que 700 significa sumar todas as probabilidades dunha Poisson de todos os valores por encima de 701 hasta infinito. Iso é imposible. Podemos melloralo un pouco dándolle a volta. En vez de probabilidade de que sea menor que 700, un menos a probabilidade de que sea menor ou igual. De todas formas, teríamos que calcular 701 probabilidades. Pois non, vai ser que non, é excesivamente complicado. Que se pode facer? Teorema central do límite. Mirar se cumpre as condicións do teorema central do límite. Ben, neste exercicio, primeiro que tedes que mirar primeiro que tedes que mirar xo fixestes é calcular unha probabilidade e é de cálculo moi complexo. Ás veces ni siquiera podes calcularla porque non sabes cal é a distribución, pero aquí cúmplense estas dúas condicións. Pídevos calcular unha probabilidade e o cálculo vimos que era moi complexo porque é dunha distribución, pois son 720. Vale, a variable que se calcula a probabilidade é suma de moitas. De outra forma, as multas que se poñen en 360 días é suma de moitas. Sí, porque é a suma de cada día. Estamos sumando 360 variables diarias. Por lo tanto, a variable anual é suma de variables diarias. Tamén cumple esta condición. Vale, as dos condicións anteriores son certas. Eso significa que se cumple Lindenberg-Levy. E, polo tanto, a suma, neste caso, iso pois son 720, vai converxer unha distribución normal mu sigma. O problema é calcular mu e calcular sigma. Como se fai? Pois isto é o que cambia para cada caso. Aquí é fácil, porque como un día pois son 2, xa viramos que un ano son 720, as esperanzas serán, a esperanza é 720 porque coincide con lambda e a varianza tamén, por lo tanto a desviación típica é a raíz de 720. Unha vez calculados a esperanza e a desviación típica, xa sabemos o tipo de normal que temos,
buscase na táboa e resolve ese exercicio. Xa temos a probabilidade de que unha normal con estas características sea maior que 700. Tipificamos, buscamos na táboa, este é un valor negativo, por lo tanto vai haber que facer por simetría. Isto é a probabilidade de que se poñan máis de 360 multas nun ano. Outro exemplo. O gasto semanal dos clientes dun banco en centos de euros sigue unha distribución chi cadrado con 5 grados de liberdade. Se consideramos 200 clientes, cal é a probabilidade de que entre os 200 superen un gasto mensual de 1050? Vale. O gasto de 200 clientes vai ser a suma de cada gasto individual, por lo tanto, suma de moitas variables. A chi cadrado cumpre a aditividade. Podemos sumar 200x cadrado e obtemos outra x cadrado. E o n vai ser a suma de todos os n's, o sea, sumar 5 200 veces, valor 1000. Problema, isto sobrepasa a nosa táboa. Entonces, como é suma de variables, calculamos unha probabilidade, pero temos cálculo moi complexo, e a variable é suma de moitas variables, Lindenberg-Levy. Esa variable chi cadrado 2000, ou 1000, perdón, vai converxer en distribución a normal. Ahora necesitaremos calcular a esperanza e desviación típica. Ben, entonces isto vais a poder aproximar para unha normal. Con que esperanza que desviación típica? Como dato, coloqueivos que a esperanza dunha chi cadrado 5 é 5 e a varianza é 10. Pois isto podese facer aplicando a propiedade das esperanzas e da varianza. Ben, a esperanza dunha chi cadrado 1000 é unha suma da esperanza de chi cadradas 5. Estas esperanzas valen 5, entonces sumar 5 200 veces, por lo tanto a esperanza que estamos buscando é 1000. Para a varianza, o mismo, sumar 200 x cadrados, como son independentes, é a suma de 200 varianzas. Se a varianza é 10, o resultado é que a varianza é 1000. Necesitamos a desviación típica como parámetro da normal. Por lo tanto, raíz cadrada da varianza, raíz cadrada de 1000, 31,6. Sustituímos, tipificamos e obtemos a probabilidade. Nos dos exercicios que revisei hasta ahora, estuve usando Lindenberg-Levy, un dos teoremas que implica que se cumple o teorema central do límite. En Lindenberg-Levy, algo que tienen en común estes dos exercicios é que estamos sumando variables con mesmo tipo de distribución, e as condicións son unha delas nas que se cumpre Lindenberg-Levy. No seguinte exercicio hai un cambio, tamén pode ser visto como unha suma, de aí que se use, o sea, que cumpra o teorema central do límite, pero o enfoque cambia, porque ahora a variable que queremos traballar é de tipo binomial. E no caso de que sea de tipo binomial podemos aplicar o teorema de De Moivre. Nese caso, teño que se unha binomial ten un valor de n grande, podo aproximar o cálculo das súas probabilidades por medio dunha distribución de tipo normal. O exercicio é: unha persoa chega tarde ao traballo con probabilidade de 0,05. Ademais, a probabilidade de chegar tarde un día é independente do que faga os demais. Se non ano traballa 200 días, probabilidade de que se retrase en menos de 18. Calcular a probabilidade, que tipo de distribución temos? Mirando como é esta situación, que queremos calcular a probabilidade de chegar tarde. Hai dúas posibilidades: éxito, chegar tarde; fracaso, chegar a tempo. Por menos desde o punto de vista da estadística. Éxito é o suceso que queremos calcular a probabilidade. Entón, neste caso, coincide con chegar tarde. Temos dúas opcións, ademais, cada día é independente, por lo tanto, iso é a estrutura dunha binomial.
Un solo día que é unha realización, un intento, polo tanto, binomial con n igual a 1. Probabilidade de éxito é 0,05. Probabilidade de chegar tarde. Isto é un solo día. 200 días, como binomial, cando P é o mismo para todas as variables, é aditiva, en 200 días esta binomial 1,005 transformase en binomial 200, 0,05. Facer o cálculo da probabilidade é complexo con estes números. Entón, o que se fai é intentar aproximalo. Demoa garantízavos que se pode aproximar como unha normal. Simplemente hai que poñerlle como mu a esperanza da binomial que queremos aproximar e como desviación típica a raíz cadrada da varianza que queremos aproximar. Isto é o que nos di a teoría de... Isto non o di. Di isto. A esperanza nunha binomial é n por p. A varianza é n por p por 1 menos p. Entón, isto é o que podemos aplicar para facer o cálculo da probabilidade. Queremos a probabilidade de que en 200 días chegue tarde en menos de 18. Se temos unha normal 200, 0,05, unha binomial 200, 0,05, podemos aproximala por unha normal de esperanza n por p e desviación típica a raíz de n por p por 1 menos p. O sea, dado que temos unha binomial con n alto, podemos aproximala cunha normal, neste caso unha de 3,08. Ben, entón, a probabilidade de que esa binomial sea menor que 18 podese calcular como esta probabilidade de que esta normal sea menor que 18. Tipificamos, dame 2,6, probabilidade de que sea menor que 2,6 e un menos probabilidade de que sea maior, buscase na táboa, 0,9953. Este é un exemplo de aplicación de teorema de Moivre, como prefirades. Para rematar, un exemplo outra vez de Lindenberg-Levy. Temos unha variable da que só sabemos que ten esperanza 0 e varianza 4 e construímos outra nova. Sumando 200 exemplos, 200 resultados desa variable, independentes entre sí. Pregunta, podemos aplicar o teorema central do límite para calcular a súa probabilidade. Por que? Ben, o que nos temos que preguntar para aplicar o teorema central do límite é se a nosa variable, esta suma de 200 gamma, pois a suma de moitas variables independentes e iguais. Sí que o é, porque é así, ademais, como a definimos, como suma de moitas variables, de 200. Entonces, sí podemos aplicar o teorema de central do límite versión Lindenberg-Levy e usar unha normal Mu-Sigma da que teríamos que calcular os parámetros. Como anécdota, isto foi unha pregunta de examen con respostas moi curiosas, no sentido de que aquí decían que non se podía aplicar a teorema central do límite, pero para resolverlo sí que o aplicaban. Sei cando hai desconexión entre o que estudiades de teoría e o que estudiades de práctica. Ben, anécdotas aparte. Ahora temos que aplicar Lindenberg-Levy. Que distribución siguen esta variable? É descoñecida. Nos anteriores casos non era descoñecida, era simplemente difícil de calcular. Sabíamos, por exemplo, neste caso que era unha Poisson, que por aditividade daba unha suma de Poissons e podíamos facer todos os cálculos a partir de aí. No seguinte era un achecadrado, podíamos tamén deducir a distribución, pero neste caso o problema é que non tendes ninguna información sobre o tipo de distribución. Podemos traballar igual? Pois sí, simplemente porque aunque non saibamos o tipo de distribución, sabendo tres cousas, a esperanza, a varianza e que está construída como suma de variables iguais, podemos facer a aproximación por unha normal. Entón, nese caso, non importa que se descoñecida, porque para unha cantidade grande de sumas podemos aproximar igual. Só nos interesa que teña coñecer a esperanza e a varianza. Ben, entón aplicámoslo.
Probabilidade de que a variable sea maior que a 20, sabendo a esperanza de unha e a varianza de unha. A esperanza, aplicando as propiedades da esperanza da variable suma será suma de esperanzas. Vamos a colocar así. Como a esperanza vale 0, sumamos 0 100 veces, a esperanza da nova variable tamén é 0. Varianza. Como son independentes, varianza de suma e suma de varianzas. Por lo tanto, se vale 4, resulta que a varianza da suma é 400. Por lo tanto, desviación típica 20. Podemos realizar este cálculo aproximando por unha normal 0,20. Probabilidade de que unha normal dese tipo sea maior que a 20 tipifícase valor menos esperanza entre desviación típica e coincide con probabilidade de que unha normalización sea maior que a 1. Resultado do exercicio 0,1587.